tardes, benvidos a todas e todas. Por favor, todos de pé. Vai dar entrada a xuíza Lara Rei Rosendo. Histórico. Endexamais aconteceu nada semellante. Pero os tempos trocan os mundos e estamos na obriga de seguir o desenvolvemento da humanidade. Moi ben, señora Fisa, así se fala. Non admito palabras de louvanza nin de inxuria. Ben é certo que non estades afeitos a este tipo de confrontación. Xa tivemos moitos xuízos. Por desgraza, ben o sei. Liortas de augas, de herdades, de pelexas, de camiños. Pero isto é moi diferente, moi siguiente. O vosso papel é escoitar o señor fiscal, as testemunhas, os encartados e os abogados. Que non se venda! Como alguén de vos volve a chiar e poña en dúbida a honra da xustiza, pecha a sala e ides todos fora. Faga o favor, home. Compórtese vostede hoxe como un verdadeiro cerdo. Señora xuíza, iso que é? E logo que vai ser, como non o sabe? Estoulle a dicir que por unha vez se comporte vostede como un porco fino. Señora xuíza, son porco galego, moita honra. Ou quizáis a palabra porco non lle gusta moito. Se non lle agrada, teño un pelido apelido. Vostede perdoe, señor Corrizo. Ben, por onde ían, que xa non me lembro. Os tempos cambian. Ai, sí. Como lles vine dicindo, os tempos cambiaron. Dende hai séculos, neste souto, viviron carballos e castiñeiros, que deixamais tiviron un. Quítalas as polas que manoxan. Vegas, rulos, petos e merlos, viviron nedos e cantareiros entre os agarimos que lle daban estas árbores. Pois ben, os tempos trocaron. Neste intre, imos solgar unha nova pelexa, na que temos que poñer todo o noso senso para poder atinar, pois xa sabemos que a primeira sentenza fai lei. Dous son os encartados e contrincantes, que, por pelexas, inxurias e polazos, están baixo os ordes deste tribunal. Ten a palabra o señor fiscal. Eu, o ameneiro señor fiscal do reino vegetal, prego a todos ustedes, testemunhas e público, presten meirando atención. Non teñan prexuizos, non teñan palabras. O venia da ilustrísima señora Suiza, e por sermos unha asamblea democrática, só se permite bater as mans ou estar calados, segundo sexan as súas simpatías. Comeza a sesión. Que pasa, señora Castiñeiro? Sente, faga o favor. Señora Castiñeiro, a súa afiliación completa, faga o favor. Castiñeiro Pobo Follento, de 65 anos, natural e veciño do Souto. Fillo de Castiñeiro Vello e de Castaña de Outeiro, deste Concello da Estrada. Xura dicir a verdade e somente a verdade? É o meu primeiro xuramento, xuro. Ten vostede conciencia dos actos dos que se acusa? Polas verbas da miña abogada, a señora Sobeira, fago unha idea. É certo que vostede esparrama tanto as súas colas que ata fega desde hai anos o señor Eucalipto e non o deixa medrar? Eu non estendo as miñas colas, máis aló de onde me den os meus xermolos. Pero admite que os seus xermolos son máis grandes do normal. Eu teño xermolos que heredei e que xa tiña cando o señor Eucalipto veu. Tamén hai mulleres e homes de lingua larga e ninguén lle la corta. Limítese a contestar as preguntas, sen andar polas ramas. Carallo, a ver se tampouco vou ter ramas. Se me capan de vella, vou dar. Señora Suiza, poña respeto á rea. Protesto, señora Xuiza. O señor fiscal desexa meterlle medo a miña defendida. Admítese a protesta. Señora Castiñeiro, vivía vostede no Souto cando chegou o seu veciño o señor Eucalipto? Sí, señor. E xa tiña moitos anos. Din que vostede sempre viu con malos ollos a presa na que tiña de medrar o seu veciño. Eu? Envexa? Non, señor, non. A bondade non lle está nas alturas. Vostede asoballaba de codo o señor Eucalipto. Non é certo. Entón, por que lle daba sempre na cachola coas súas longas polas? Cando a forza do vento se empuxaba, o meu veciño apochaba a súa desbonecida testa no medio do meu corpo. Entón, poida que levase algún que outro torreado. Pero era vento e non eu. Nada máis.
Pode pasar a defensa. Coa veña, señora Castiñeiro, cantos anos dixo vostede que ten? Teñolle 65 anos. Algunhas tempadas viviu un só no souto. En de xamais. Sempre tiven moitos e vos vecinos, todos eles vos amigos. Faga o favor de nomealos. Con moita ledicia, moitos irmáns castiñeiros, carballos, sobreiras, pombas, rulas, merlos, pero xa van quedando poucos. Logo foxen da súa compañía. Non, señora, as tolemias expresas da xente nova están nos matando a todos. Durante a súa longa vida xa tería vostede algún moito reino. Non, este foi o primeiro ao longo dos meus 65 anos. Pero con tantos veciños, algunha libertad sí que tería. Tampouco. Coñece vostede ao seu veciño, o señor Eucalipto? Pouco. Non se leva ben con ele? Nin ben nin mal. Que quere dicir con iso? Pois que cada quen anda a súa vida. Eu teño que preparar moito o meu cortiño. Cada ano teño que arrombar a nada dos castaños. O meu veciño só ten que me dar. Logo, non se aventuran os seus traballos. Que quere dicir? Ou tamén vostede pensa como o veciño traballa? Protesto, señora xuíza. A señora Castiñeiro está chamando vago ao meu defendido. Admítese a protesta. Contesten súas preguntas. Vostede non faga xuízes de valor. Séntese vostede perxudicada pola presenza do seu veciño, o señor Eucalipto? Pois, coas súas longas raíces, ándame chupando alimento. Día e noite non fai outra cousa. Sempre. Gracias. Nada máis, señora xuíza. Señora Castiñeiro, volva para o seu assento, por favor. Faga pasar o señor Eucalipto. Compareza diante do tribunal o señor Eucalipto. Sente. A súa afiliación completa, faga o favor. Eucalipto Delgado Novo, de 18 anos, natural das Australias e veciño do Souto, do Concello da Estrada. Xura dicir a verdade e somente a verdade? Xa saberán que me torxeron as frades deste país. Os xuramentos valen para ben pouco, pero se non queda outro remedio, xuro. Señor Eucalipto, vostede é acusado pola súa veciña, a señora Castiñeiro, de certos prejuízos. Moitos máis me fallan a min. Admite que coas súas longas raíces chupa o alimento á súa veciña? Penso que no chan é de todos, e antes que pasar fame teño que buscar na miña vida. Entón vostede rouba e astiva a súa veciña. Protesto, señora xuíza. O señor fiscal, adiantándose a feitos aínda non probados, estalle chamando ladrón ao meu defendido. Admítese a protesta. Señor fiscal, retire vostede as derradeiras palabras. Retirada, señora Suiza, non tentaba ofender ao reo. Señor Eucalipto, vostede, na tema de medrar, chega con as súas raíces aos dominios da señora Castiñeiro. Escarabei por onde podo, con todo o domínio, señor fiscal, que delgadinho lle estou. Non quero chistes, conteste o xeito. Sí, señor fiscal. Dígame, que andraxe se fai a vostede a súa veciña? As andraches venen de moi atrás. Cando era pequeniño, a señora Castiñeiro utilizaba a súa copa e as súas polas para que non poidera quentar un sol. E outras ofensas? Esgarabei a miña cachora canto quere. Rematei. Ten a palabra a defensa. Coa veña. Señor Eucalipto, prego vostede diga con falta a súa idade. 18 anos. Feitos ou por facer? Agora mesmo non me lembro. Señor Eucalipto, é moi importante para esta defensa saber o que precisa. Señor abogado, matino que vostede deba o meu carne de identidade. Agarde un segundinho. Toma. Moitas grazas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 17... Pois a conferencia número 18 ainda non está rematada. Por pouquiño, pero non vai dicir que teña 18 anos. Señora xuíza, unha data é de ter moito en conta. O meu defendido aínda é menor de idade. Moi atinada observación. Tomo nota. Señor Eucalipto, tivo vostede moitos peitos. Alá nas Australias ninguén de nos tiña inimigos. Ben o entendo, pero aquí vostede tivo algún. Non, porque me faltasen ocasións para telos. Inimigos nunca faltan, pero pretos nunca tiven. Alguén máis se mete con vostede? Cando era pequeno, algún dos veciños que hoxe está sentado ambas testemunhas quixo retorcermo o gaño. Por que coida vostede que o fixo? Quizáis arrepentido? Arrepentido? Que va? Naquele límite chegou como vamos, senón xa non a contaba. Pensa que a señora Castiñeiro é a súa inimiga? Esa anda moi mimada agora por uns que se autonomean Ecoloxistas. Iso mesmo, tamén vostedes coñece. Mire, a señora Castiñeiro é unha nana, e xa máis chegará a miña talla. Protesto, señora xuíza, inxurian a miña defendida. Conteste atinadamente. Considérase inocente dos cargos dos que se lle acusa? Son inocente, engadiría que son vítima dun asoballamento. Pensa, lo que non ten amigos. Sei de certo que teño amigos, pero non están aquí para testemunhar, son xente de pasta.
Señor Eucalipto, podería vostede explicarme o seguinte termo? Moi dado, señora Suiza. Verá, os meus amigos son xente de pasta con tante soante. Eu tamén teño pasta frulosa, que se pode trocar en con tante soante. Creo que xa o entendendo. Pode continuar. Rematei, nada máis. Pode retirarse. Dé a lectura aos nomes das testemunhas presentes no sumario, por favor. Señora Rula Mansa. Aquí, Señorita Lanuda Branco Bella. aquí, Señora Veciña Nova. presente, Señor Veciño Bello. Señor Veciño Bello. aquí, Señorita Boticaria Receita. presente. Señora Sinforosa Muller. Señora Alguacil, son sin fuerza. Fémina. Muller. Señora Sinforosa Fémina Muller. Mi niña pequena. Aquí, Señor Porco Corricho. Señor Berniz Carpinteiro Viruta. Señor Berniz Carpinteiro Viruta. Coido que están todas as testemunhas, agás o señor Carpinteiro. Podemos, pois, comezar a tomar as declaracións. Chama a primeira testemunha. Señora Rula Mansa. Sente. Vostede chámase? Unha mansa. Xurei dicir a verdade e toda a verdade? Ai, señor fiscal, pois verdade, faxar non mostra que a verdade era con señor que teña. Sempre haberá algunha excepción, non? Si, señor fiscal, hai ter razón. Temo no cubo, que máis que faxar, semella político. Que oficio ten vostede? Os meus oficios, limpar de bichos, poñer ovos para que haces veciños e facer brillo a grimos ao seu. Bo oficio, noutras palabras, amo do niño. Pois si, amo do niño. Cal é a súa postura neste xuizo? Pois mire, señor fiscal, non entro en estallo no cuestión. Son neutral. Ni me vai ni me vai. Vou decir somente a verdade. Vexamos, pois, a súa opinión. Señor fiscal, no castiñeiro teño o meu fogar. O xeito do limo das súas follas deixan que queran chocar os meus fillos en paz. Se fala así do outro veciño, ten que colgar unha medalla. Perdoe, señora Rula. Creo que está testificando moi baixo. Non son capaz de escoitala. Podería facelo un pouco máis alto. Se fala así do outro veciño, ten que colgar unha medalla os dous. Fao que vostedes saben, pero a verdade do outro veciño non podo falar tan claro. Logo, que lle pasa co señor Eucalipto? O decote fungar dos seus ramallos non me deixa pegaron. Estaba apañada se vivise na vila. Ese decote fungar é música celestial e comparanza do ruido das motos son escape. Pero ainda hai máis. Sen máis longe, o ano pasado, unha coca do señor Eucalipto creo tamén no meu niño que me escachifou 2 oviños. E xa verá vostede que a vida non lle está para estas paradoxas. O foi que o meu rulo non está emigrado, senón xa nos quedábamos en familia. Vostede ten xenreiro ao señor Eucalipto. Non lle enxen reira, a verdade hai a ter. Non sei se sabe, señor fiscal, que para as polas deste eucalipto veñen todos os paxaros cativos. Lagarteiros, peneireiros, corvos, todos eles están de cota xexando para comer os meus ovos ou os meus fillos. Protexto, señora Xuiza. Esta Rula está tirando o crédito do meu defendido. Non se admite a protesta, pois está dicindo a verdade baixo xuramento. Señora defensora, a contío na televisión está me dicindo que estes paxaros son depredadores. Nada máis, eu rematei. Quere preguntar a primeira defensa? Non teño preguntas. Segunda defensa? Sí, señora Xuiza. Señora Rula, como pode vostede argumentar que foi a coca do señor Eucalipto a que lles cachefou os ovos? Tamén pudo ser algunha pedrada da cariño. Señora defensora, no meu niño atopei o corpo do delito. Era unha coca. Ademais, hoxe en día os rapazos xa non xogan con pedras, teñen os malditos novos. Señora Xuiza, rematei. Pode retirarse. Vou voando. Dé a paso á seguinte testemunha. Señorita Lanuda Branco Bella. Para servir a Deus e a vostede. Ocupe a cadeira das testemunhas, por favor. Señorita Lanuda, vostede está citada neste xuizo, pero non vexo máis clara relación con Reus. Ai, señor fiscal, feita que non nos coñece, pois somos de a mesma raza que os castróns. Señorita Lanuda, sea máis respetuosa co señor fiscal ou meto na cadea. señora Xuiza, decótelle que foi moi respetuosa cas autoridades. Por algo, son orella. Que nos ten que dicir, señorita Lanuda? Non é verdade que a miña comida se compón de viñas frescas e tendas. Señorita Lanuda, neste momento quen fai as preguntas son eu. Vai a Deus, que non sei que a miña comida se compón de viñas frescas. Xa mo dixo, veña, siga. Pois desas ervas atopalas nas sombras arregosas da señora Castiñeiro.
nisto que vostedes lle chaman o césped. Pola contra, debaixo do señor eucalipto, a terra está seca, chamuscada, todo medran as silvas. Todo iso é pecata minuta. Que di vostede? Pataca mira? Non, señor, non. Voulle decir máis. O señor eucalipto couseta, tan bo tipo, tisca as follas moi longe, e onde caen non podo nin arrimar os peciños. Bote un cheiro fedorento, que mesmo dá un sarrento moi fondo. Nada máis. Ten preguntas a primeira defensa? Non, señora xuíza. Defensa segunda? Sí, señora xuíza. Señora Lanuda, os seus amos non lle dan guerra? Sí que me dan guerra. Entón vostede se mostraste, pero a señora Castiñeiro pode vivir. Vivir sí que podo vivir, pero hai moitas maneiras de vivir. Con os eucaliptos picarei prisioneira nun cortejo, sen liberdade, para salir nin brincar. E que xa das pastores? Non paro. Recórdolle que está vostede baixo xuramento. Eses abroutos non son verdadeiros. O señor Eucalipto non se irá. Señora, as miñas solideiras son moi finas e xurelle que cando estou no souto o señor Eucalipto fede. Señora xuíza, remate. Señorita Lanuda, pode retirarse. Gracias, señora xuíza. Para que me hablar. Chame ao seguinte, por favor. Señora vecina, no. Sete. Baixo xuramento, que nos pode dicir vostede neste xuizo? Coa verdade por diante todo aquilo que saiba. Ben, vostede é amigo ou inimiga dos dous encargados? Quero lles ben aos dous, a ningún deles lles teño ese rei. Entón, veña o seu testemunho. Pois mire, súa señoría, meu pai plantou hai anos moitos castaños, os castiñeiros. Se ben é certo que nos dan moitas e boas castañas, pero con elas non matamos a fame. Os castiñeiros saían pé e nexamais fixemos unhas pesetas de época. E logo, quen lles proíbe cortalos? Os meus rapaces, pois rían as castañas que deixen, cousa que non poden facer con todos. En Tropes, hai 20 anos, sendo unha rapaza, plantei uns eucaliptos e xa cobrei unha manchada de cartos pola súa venda. Logo, estará vostede moi contenta, non? Ben, señor, ben. A miña ledicia durou poucos días, xa que cos cartos merquei un coche de segunda mano, xa que os paus non deron para un de 30. Pero os 3 días o meu automóvil botoume polo barranco. Bo foi que se esnequiciou o nariz, mas o coche chega lá, escajallouse. Ben, ainda tuvo sorte. Agora, dígame, veu algunha vez pelexar os dous árboles? Para min xa lle dixo, os dous son bons, ambos os dous son xixeiros. Sen embargo, postos a rifar, a señora Castiñeiro se vale o señor Eucalipto mentre se pequeno. E logo, el traballou polas raíces que unha monada. Ten algo máis que engadir? Se direi que mentre non se demostra mandar ao señor Eucalipto, ele sigue plantando máis. Nada máis. Turno das defensas. Señora vecina, segundo testemunhou vostede casada. Sí, señora. E podería dicirme de que maneira son os mobles da súa alcoba? De que van ser? Son de castiñeiros. Gracias. Nada máis, señora xuíza. Defensa segunda? Sí, señora xuíza. Señora veciña nova, en canto taxa vostede a nada das castañas? Xa dixen que son para o ranxo de gas. Ben, gostei, pero canto valería unha? Pois xusto non o sei, pero no mercado poderían valer uns 50 ou 60 euros. Incluso poderían chegar a usted. E canto lle deu a venta dos eucaliptos? Pois un pouco máis de 2000 euros. Señora xuíza, que maten. Pode retirarse. Para onde, señora xuíza? Para onde? Para onde? Para onde vai ser para o seu asento? Vostede perdoe, señora xuíza, e moitas grazas. Lixeiriño, outra testemunha. Señor veciño vello. Señor veciño vello. Onde? Sírvase prestar declaración. ¡Que venga aquí! Sí, señora, ahora mesmo. Senta allí. ¡Que sente allí! Sí, señora, sí. Vostede seca non oi ben. Moi ben, moitas grazas. Son un pouco de reuma máis desta sordeira. Se non oi ben. Ai, non, señor, xa llo dixen. Coñece vostede a señora Castiñeiro? Coñezo, sí, dende hai moitos anos. Dende cando? Que di? Se teño gando? Pois sí, 3 vaquiñas e 2 ovellas. Señora Suiza, prego a súa señoría a anulación desta testemunha. Protesto, o señor veciño vello pode testemunhar. Admítese a protesta. Fálelle máis alto! Vostede que nos pode dicir da pelexa do señor Eucalipto e da señora Castiñeiro? Pois verá vostede, señor... Fiscal! Iso, señor fiscal, a pelexa entre estas dúas árboles é a mesma que a miña coa do meu neto. Non entendo nada. Pois é moi doado. A xente nova, xa sexa en bens ou en cartos, só pensa en medrar.
Os vellos, como os vellos, fomos pouco a pouco, e, polo que se vai vendo, chegamos moi longe. Fálame dos árbores e non dos seres. A cousa é a mesma. O castiñeiro é unha árbore chea de anos, feito pouco a pouco devagarinho. O eucalipto, como xente nova, só pensa chegar ao ceo espallando as súas raíces por donde quere. Todo lle parece ben con tal de medrar ele. Viu nos pelexar algunha vez? Eu, o que teño claro é que o eucalipto non quere veciños, quere fontes. Nada máis, vostede non contesta ao caso. Sei que non lle vai a agua polo seu paneiro. Ten preguntas a primeira defensa? Non, señora xuíza. A segunda? Vostede, a máis do Souto, nunca veu eucaliptos. Que me di vostede dos pitos? Que se vostede nunca veu eucaliptos. Mentre fui pequeno non, pero dende que casou o xenro de Xurxe das Cachadiñas empecé a velos. Ali, donde facía corpo, dispensado, plantaba un eucalipto. Prego a súa ilustrísima que o testemunho deste home sexa inválido. Este home está nos seus cabais e o seu testemunho é válido, a non ser que infrinxamos a lei. Admítese a protesta. Volle facer a vostede unha preguntiña. Non admito. Abofeten vostede máis eucaliptos que castiñeiros nas súas leiras ou non? Protesto. A testemunha fai xizos que non veña ao caso. Admítese a protesta. Non teño máis preguntas. Pode retirarse. Queden con Deus as súas señorías. Despois desta testemunha necesito 30 segundos para deliberar. Podemos continuar. Chame a seguinte testemunha. Señorita boticaria Rosello. Servidora. Por favor, sírvase prestar declaración. Miña dona boticaria, esperamos escoitar o testemunho dunha muller estudada. Protesto, señora xuíza. A testemunha das persoas non depende do seu estudo, senón da verdade das súas palabras. Moi boa esa chamada. Coñece vostede os dous contrincantes? Son o máis conocido a señora Castiñeira pola súa boa madeira e polos seus freitos, que non disfrutou algunha vez dun bom maestro. Tenlle boa fe a señora Castiñeiro? Ah, vos é que sí. E do señor Eucalipto, que me pode dicir? É verdade que ten outro xeito, pero tamén ten moi boas cousas. Árbore que dá cartos a que o planta, e a súa madeira, sen ter a calidade dos seus vecinos, tampouco das malas. Para mí, ten unha que é moi especial. É rica en celulosa e moitas das medicinas que un vendo de cote na botica están apañadas polas súas follas. Vostede entende que poden ter pelexas as dúas árboles? Se os seres humanos pelexan a pesar da súa inteligencia, non o poden facer tamén as árboles, pero será unha pelexa de pouco monte. Hai un xuizo, e temos que dar unha sentenza, por eso precisamos o testemunho de todos. Eu creo que todo isto pode ter un bo arranxo. Nada máis, xa veremos, farase xustiza. Grazas polas súas palabras. Turno da primeira defensa. Non hai preguntas. Turno da segunda defensa. Paso, señora xuíza. Señora boticario, teña a amabilidade de volver para o seu asento. Moitas grazas. Veña, veña, outra testemunha. Señoras testemunhas, por favor. Señora xuíza, quitaron o meu sitio, eu non quero estar a ver do porco. Eu tampouco te quero a meu lado, que cheiras a merda. Suficiente. Chame outra testemunha. Señora Sinforosa, fémina muxo. A moito razón, muller e galega. Non se cabre. Tamén vostede. Veña, préstese a declarar declaración. Xa vou. Fixeron tal e horta cos nomes que preciso unha aclaración. O seu nome? Sinforosa fémina muller. Fémina, con acento no é, muller, sen acento no u. Porque xente esquece os acentos e outras moitas cousas. Xure dicir vostede a verdade? Ai, carafo, por xurar que non sexa. Ten que dicir xuro. Xuro, xuro. Señora fémina, algunha das dúas árbores contrincantes non é da súa devoción? Ai, señor, non lle teño xenreira ninguna. Con cal das dúas se quedaría? Pois depende. Señora fémina, explíquese. Pois, verá, este inverno, caxeadas de xaneiro, collín unha catarreira que me tombou na cama. Nin os millóns de penicilina do doutor, nin as fregas do meu home eran capaces de poder con ela. Mandei ao meu pepiño a por unhas follas do señor eucalipto, respirei unhas volvafaradas, e digolle a vostede, foron man de santo. Rematou. Pois non, ainda me queda falar da señora Castiñeiro. Ao seu pé namoreime naquele outono do meu Andrés. Sempre guardou os segredos nas cousiñas.
Non se pode saber ese segredo. Entón, sería ese segredo. Só pode dicir que a señora Castiñeiro ten ao seu redor un céspede moi lene. Dixo abondo, pero este é un suizo non unha lembranza. Non teño máis preguntas. Que nada defensas. Non teño preguntas. Dixo vostede que estivera bueno. Ai, sí, señora. Ata ti ben ferro. E foi entón cando mandaches ao teu pepiño polas follas do eucalipto. Exacto. Pensas que foron esas follas as que as andaron? Si, non é certo, señora. Gracias, señorita. Remate. Pode retirarse. Graciña, señora xuíza. Chame o seguinte. Veniña pequena. Pois veña para acá. Eu vou senón de verdad. Perdón. Ven, meniña, ven. Senta nesta cadeiriña. Tranquila, miña nena, déixate estar. Sí, señor, xa me deixo. Ti, que sabes da pelexa do señor Eucalipto e da señora Castiñeiro? Ai, señor, ben me lembro da maneira que le dei. Quen lle deu a madeira? Malleira. Ningún dos dous. A malleira deu un milenario. Un polorizo se rachei o pantalón. Eu pregunto pola pelexa das dúas armas. Eu non sei nada. E logo, a ti quen te puxo como testemunha? Tampouco yo sei. Señora Suiza, quen puxo esta meniña como testemunha? Agarda un segundiño. Foi a señora Castiñeiro. Eu quero marchar. Aixiña te vas, conta primeiro todo o que saibas da pelea. Pois eu fago moi boas mías coa señora Castiñeiro. Cando polo libro de Torula, cando polorizos, de cortes todo en riba del. E do señor Eucalipto? Pois, nin ben nin mal. É tan dereito, tan teso que para os nenos non serve para nada, nin para apuñar. Rapaza, tranquila, eu xa rematei. Xa podo marchar? Agarda un momentiño. Quere preguntar a primeira defensa? Sí, señora xuíza. Meniña pequena, só te fago unha pregunta. Se houbese que votar fora do souto a unha das dúas árbores, ti a quen votarías? O señor Eucalipto. Nada máis, señora xuíza. Segunda defensa. Non hai preguntas. Xa está, miña neniña. Podes volver para o teu asento. Moitas grazas. Outra testemunha. Señor Porco Corricho Peludo. Veña, veña, señor Corricho. Tome asento, tome. Se me permitas, súa señoría, estou máis cómodo e seguro de pé. Logo, non te serve a cadeira. Neste intre lembro-me dos bancos onde se entramos os pais. A fe que seus pais nunca deixe máis declararon. Ten moita razón, nunca na vida os deixaron. Un coitaro na gorxa e festa na casa. Vostede un tanto descarado. Non, señor, non. Eu son un porco histórico, por eso son o primeiro porco que ven vivo a xuizo. Dos meus antergos son viñan fiñadiños en xamóns. Por riba vostede un lercho. Está facendo demagoxia barata. E aínda podo engadir que alá polo San Martiño viñan borraxos. Señora Suiza, reprenda esta testemunha. Señor Corricho, límites a contestar as preguntas que lle fai o señor fiscal. Pregunte. Ainda ten que facer o xuramento. Xuro decir a verdade, toda a verdade, só a verdade. Ben, para vostede, cantas dúas árbores ten a razón? Home, pois porcos e barbo non. Eu de todas voume co señor Castiñeiro, do señor das castañas. Se as lantras me gustan, as castañas moi máis. Que nos pode dicir da pelexa que teñen? Pois a verdade non lle sei. Por debaixo de todas lle son raíces do señor Eucalipto. Que me pode dicir do que pasa por riba? Non lle sei. A verdade é que cada un mira onde ten a súa vida. Non fago máis preguntas. Turno das defensas. Non teño preguntas. Sí, señora xuíza. Vostede dixo ao señor fiscal que era moi bo amigo da señora Castiñeiro. Eu non dixen tal cousa. Se non foi coas mesmas palabras, entendemos que vostede proclama a súa amizade coa señora Castiñeiro. Só sinto, por razóns de beleza e subsistencia, unha natural preferencia por señor Castiñeiro. A súa ledicia cando os testemunhos eran da prol da señora Castiñeiro foi notorio. Non teño máis. Pode volver para o banco, señor Corricho. Moitas grazas, perdón se as miñas palabras son moi espacio. Está perdoado, señor Corricho. Este tribunal está en condicións de... Silencio! Fago a derradeira advertencia. Máis respeto á xustiza. Agora mesmo non somos nós. Señor alguacil, investiga os motivos deste barullo e detén a garuras que se atreve a entorpecer a xustiza na súa propia casa. Pero para onde vai, señor alguacil? Perdoe, señora xuíza, que sea a hora da xustiza. Señora xuíza, esa non é forma e maneira de representar a lei. Pero a mellor maneira é defender a outros. Estamos nun estado de dereito. Pois precisamente, isto axúdame a estar dereito. Rápido, cumpra a xiña co seu cometido.
Teño que falar axiña ca señora xueza e co señor fiscal. Aínda non rematou a vista. Que dis ti? Déixame pasar. Digo que aínda non rematou a vista. Aparta para un lado, déixame pasar. Que deteño non me la lei. Aquel corto de fama espantado de uniforme, que te comereu. Quen é vostede que non respeta a xustiza? Eu son a terra, terriña vella, que xa non coñecen os señoritos. Perdón, miña dona. Pero que cabeza cabe que neste xuizo non se chame a declarar a primeira gallos encartados? Certamente foi un fallo, un esquecemento no sumario. Señora Terra, me respete, xa sabe que nós somos xente de ben. Ai, nin todo seu de xente. Non irás por mí. Silencio, declara a terra. Eu son a nai das dúas árbores confiscadas. Nunca lhe de falar mal a unha nai dos seus fillos. Esta é a miña fillo Castiñeiro, que deixa caer as súas follas para darme de novo a sustancia coa que se alimentei. Ai, grazas, miña veciña, ti xa sabes canto te quero. Ai, meu fillo Eucalipto, cantos pesares, cando vos ides facendo meirados, tugades de mí, con tanta gana que me dizades pensada, mirada, sore. Miña nai, tens que ser forte. Pensa que hai outros nais que están a ter fillos como a mí. Non chores, xa verá remedio. Señores do tribunal, non vengo jugada que estou. Se non estou remedio a este problema, que será de min dentro dun século? Rematou. Non. De todos é engadir que as cambios nutricias da terra amesadas ca auga van entrando por osmos nas raíces das árboles. Por exemplo, o castiñeiro deixa caer as súas follas preto das raíces. Noutras palabras, devolve o tempo. Coido que isto tamén o fai o señor Eucalipto. Sí, certo, pero non, explico. As sustancias químicas que ten o eucalipto non se descompoñen totalmente en auga, e iso fai que a terra dentro dos anos este muchas en valor para outras novas plantas. A súa acusación é moi grave. Non tentará meternos vostede medo. Non. Ten algo máis que dicirnos? Se engadir que o eucalipto consome unha mirante cantidad de auga que as outras áreas. Auga que a forza tira do chão. Agradecemos de veras as súas palabras. Grazas, pode retirarse. Coido que, con todo o que aquí se dixo, temos elementos da voz para atinar coa sentenza. Pida a palabra, señora Suiza. Adiante, quen é vostede? Eu son Carballo. Carallo! Non, Carballo son non o quinto. O máis bello da parroquia e da comarca. Creo que todos temos dereito nunha vida pacífica e sin freitos. A ninguén, con dos dedos en fronte, se cree, para andarme a mí no medio dun negro. Entón, onde cree este tribunal que pode poñerse o señor Eucalipto despois de as palabras da ciencia e das testemunhas? Gracias. Agradezo de veras a súa opinión. Ten a palabra o Ministerio Fiscal. Coa venia, este Ministerio Fiscal, escoitadas as palabras dos encartados, das testemunhas e de acordo co Código Forestal vigente, pide para os encartados o seguinte. Primeiro, declara o señor Castiñeiro como autor dun delito de faltas leves na persoa do señor Eucalipto, co agravante de nocturnidades. Queda, pois, na obriga de deixar aquí a súa próxima nada das castañas. Segundo, declara o señor Eucalipto árbore non grata para homes, animais e vegetais, un agravante dunha continua malversación do fondo que sonai a terra. En resumen, este Ministerio Fiscal pide para o señor Eucalipto cadea perpetua no Museo Botánico das Indias. Ten a palabra a primeira defensa. Convenio, señora xuiza. Señor fiscal, a miña defendida señora Castiñeiro ten probado ao longo deste xuizo que é a arte máis nobre e agarimosa da nosa terra. É a señora Castiñeiro unha rica e belida danza dos nosos devanceiros. Non se louvaron aquí as verdadeiras virtudes do seu pois non só se rillan, ásase e cóncese. As castañas son produto de exportación a moitos países. No noso veciño país, Francia, fan con elas unha das mellores gambetadas do Nadal. O postre chamado marrón glacé. Por todo isto, refungando o agravante de nocturnidade do señor fiscal, pido a libre absolución da miña defendida a señora Castiñeiro. Ten a palabra a segunda defensa. Con todo o meu respecto para o señor fiscal, coido que é unha injustiza chamarle o meu defendido, o señor Eucalipto, árbore non grata. Non grata para quen? Pregúntenlle os madeireiros, os industriais da celulosa, do nylon, sobre a sinxela bondade do señor Eucalipto. Aquí mesmo, nesta sala, declararon testemunhas que saben ben as súas virtudes. Prego este tribunal teña moi en conta que hai moitos informes nos que se encontra o meu defendido, o
señor Eucalipto como árbore predilecto. Deixémonos de romanticismos. Pido, pois, a liberdade do meu defendido, o señor Eucalipto. Silencio. Señor fiscal, señoras testemunhas, encartados, público, considerando as declaracións das testemunhas, o testemunho dos encartados e a opinión democrática dos veciños, considerando as irregularidades na importación e nacionalización da árbore o señor Eucalipto, considerando que os koalas non comen follas desta árbore, considerando que os nosos canguros só saltan nas fragas da política, considerando a nobreza e filiación da señora Castiñeiro nos nosos outos, considerando a necesidade das divisas que nos reporta a exportación das castañas, considerando as xustas queixas da súa nai da terra, considerando debemos sentenciar e sentenciamos o seguinte. Primeiro, decláraselle ao señor Eucalipto culpable de todos os feitos e queda a reclusión maior no Xardín Botánico das Indias. Solamente poderá sair naqueles casos que ditaminen as competentes autoridades ecolóxicas, naqueles terreos onde sexa apropiado. Segundo, a encartada, a señora Castiñeiro, decláraselle inocente de todos os cargos dos que se lle imputan. Deberá pagar as costas deste tribunal en especies e terá dereito a participar nos vindeiros magostos. Sentenza datada o 20 de xuño do 2024 no IES Antón Losada Diegues. Dixen caso pechado. Creo que quiere máis aplausos, pero non sei se o merece. Dixo Xavier ao comezo, hai 50 anos que se escribiu esta historia, podríamos deixar o titular aquí que hemos aprendido, non? Desde hai 50 anos co tema do monocultivo do eucalipto. Que moitísimas grazas por compartir estes minutos aquí coa aula de teatro do Abelaíñas, aquí do Antón Losada Dieguez, que pasedes un bo verano. Gracias.